A Semana Santa, xunto coa ruta de construción naval ou as paisaxes e as praias de Ferrolterra, son algúns dos recursos turísticos máis auténticos do noso destino. Preservar esa autenticidade, poñela en valor e difundila, vai impulsar o desenvolvemento e a posta en valor turística destes territorios. Cada ano, máis viaxeiros atopan nestas terras múltiples motivos para disfrutar aquí dos seus días de lecer. No mes de novembro, as pernotacións na cidade departamental medraron un 31,4% a respecto do mesmo mes do ano anterior. Entre xaneiro e novembro, os establecementos hoteleiros da cidade registraron un máis de 260.000 pernoitas, isto é, un 1% máis que as contabilizadas no mesmo período do 2012. E a estadía media medrou un 36% en novembro e un 16% no acumulado do ano. Ferrol é cada vez máis un destino que interesa aos mercados internacionais. Boa mostra disto é o incremento na cifra de viaxeiros internacionais, alcalde, que pernoitaron na cidade entre xaneiro e novembro do ano pasado, que é un 31% máis. As pernoitas de turistas estranxeiros subiron tamén neste mesmo período un 46%.